O Outes dá badalada e avanza de ronda na Copa da Costa. Os outenses superaron a Esteirana nun duelo que dominaron dende o principio para coarse nas semifinais. Rematadas as ligas regulares é a quenda de desfrutar das copas afeccionados que aínda están por decidir. Unha delas é a Copa da Costa, na que segue a haber representación da comarca. Nos cuartos de final viviuse un derbi no que se viron as caras o Outes e a Esteirana, e a pesar da diferenza de categoría, os outienses deron a sorpresa para clasificarse para semis. O Municipal de Conchido abriu as súas portas para desfrutar deste duelo que se decantou dende os primeiros compases para o equipo local. Algúns afeccionados estaban aínda chegando cando Outes abriu a lata, tanto de Sergio Martínez que subiu o marcador no minuto 5. A Esteirana buscou a reacción e igualada, pero os outienses non cedían espazo na procura de ampliar a súa vantaxe, premio que chegou no 37, cando Sergio Martínez repetía e mandaba por segunda vez na tarde o esférico ao fondo da portería rival. O 2-0 lucía no marcador no descanso e na continuación os adestradores moveron o banco. O Outes quedouse cun xogador menos pola expulsión de David Jurado no 57 por vermello directo, circunstancia que aproveitou a Esteirana para reducir distancias á hora de xogo coa diana de Óliver Fernández. Sen embargo, os locais mudaron o esquema e aguantaron as acometidas muradás ata que no 84 Sergio Martínez marcaba o seu hat-trick para poñer o 3-1. Os de Esteiro acurtaron diferencias no engadido co gol de Brai Romero, 3-2 que non se volveu a mover. Triunfo de mérito do Outes que deixa polo camiño un equipo da primeira futgal para meterse nas semifinais. Agora os outienses queren seguir avanzando e chegar á tan ansiada final, pero para conseguilo deberán superar a outro rival dunha categoría superior, o Muxía. O Outes e o Muxía veránse as caras o 1 de xuño no Municipal de Conchido ás 6:30 da tarde cun posto na final da Copa da Costa en xogo.